Boas noites, queridos súbditos. Nesta noite tan especial, Alina e máis eu queremos desexarvos un bo Nadal e un próspero Ano Novo. Fago aquí, dende a miña casa, que tamén é a casa de todos os galegos, porque a merquei cos cartos que saquei na Bertolina. Nestas datas entrañábeis, debe acompañarnos sempre o espírito de amizade e fraternidade que tan enraizado está na nosa terra. Por suposto, non debemos esquecer ser humildes, pero tamén manternos vixiantes, para que os valores culturais da nosa terra se transmitan ás futuras xeracións intactos, e tamén para que ninguén chegue a medrar demais e nos mire por riba do ombreiro. Se un veciño comeza a destacar nalgún negocio ou empresa, lonxe de aledarnos por él, debemos estorbarlle, entorpecerlle o camiño. Porque, que se cree ese imbécil? Mellor que a nós? No, ninguén é mellor que a ninguén. E debemos remar todos sempre na mesma dirección para facer as cousas como sempre se fixeron. Comentarios como este debe andar na fariña ou aquela outra debeu se meter a prostituta nunca deben estar de máis nas nosas amigables e entretidas conversas. Pero non debemos caer no cooperativismo, unha práctica bárbara, comunista, que non ten cabida nas nosas parroquias, aldeas e veciñanzas. Mercar un tractor máis grande co do veciño ou traer unha orquesta mellor cada aldea do lado fai que a economía medre, e iso tradúcese en máis e mellores servizos ali onde máis necesarios son, en Madrid. Pero non me quero despedir sen felicitar a todas as Marías, Maruxas, Carmiñas, Felicitas, Placeres e Isolinas que están hoxe cociñando o que imos papar esta noite. Nin tampouco os Manolos, Xosés, Pepiños, Luisiños e Migueliños que baixaron a bodega buscar o viño. A todos eles e a vós, quero vos desexar un bo Nadal e un próspero ano 2020, se non nos vemos antes. E espero que Papá Noel vos traiga mañá moitas cousas. Papá Noel, o auténtico, o original, o daqui. Non ese vello que anda palpando os nenos polas noites, que como entre un día na miña casa, leva unha patada nos dentes. Bueno, pues eso.